Eu lamento o reloxio, porque creo que este é un debate que merecía realmente unha sesión amplia e que se deixaran os ordenadores pechados e se atendera un debate tan importante que fala dunha estafa millonaria aos galegos e as galegas. Lamentablemente, da igual o Partido Popular se atende a súa política, lle da igual o que se diga aquí, lle da igual o que se demostre aquí, non? Por lo tanto, en principio, anunciar o meu apoio a esta proposición non de lei e felicitar o Grupo Parlamentar da AGE polo rigor de toda a fundamentación da proposición. A exposición de motivos deixa en evidencia a complicidade do Goberno do Estado da Xunta coa estafa que se está a producir aos consumidores en beneficio do oligopolio eléctrico. Pon a descuberto unha fraude no cálculo do déficit da tarifa e do precio da electricidade. Especial importancia teñen para min dentro da iniciativa de AGE os puntos 2 e 5. O punto 2 reclama a Xunta que faga uso das competencias atribuídas polo Estatuto de Autonomía na materia de electricidade para combater a fraude eléctrica e pon de manifiesto o que xa temos falado en máis dunha ocasión, que é o desinterés que ten o Goberno galego e en concreto o señor Núñez Feijóo por gobernar. Prefire que gobernen desde Madrid ou desde Europa e simplemente obedecer. Así nos está levando a ter un goberno que realmente é un auténtico desgoberno. No punto 5 da proposición di que a Xunta estableza un procedimento de tramitación simplificada de autorizacións para produtores de pequena potencia, conforme está, ademais, no artigo 7.3 da Directiva 72/2009 da Comunidade Europea, especialmente no autoconsumo eléctrico e a xeración descentralizada. Pero temos claro, creo que ao Partido Popular non vai votar a favor desta iniciativa, posto que o seu xefe, Unión Fenosa, Gas Natural e as políticas do Estado lle impiden ao Partido Popular tomar iniciativas que defendan os intereses dos consumidores e das consumidoras. Tamén as proclamas que apostan polas enerxías renovables que fai o Partido Popular, vemos como sempre unha cousa o seu discurso e outra cousa o que despois votan e o que realmente lexislan, con lo cual o seu interés polas renovables podemos equiparalo ao seu interés por acabar coa corrupción, é dicir, pura propaganda. Facer uso das competencias exclusivas que otorga o Estatuto e aplicar a Directiva da Unión Europea para combater a situación monopolística no sector eléctrico demostran que, inda dentro dun Estatuto de Autonomía que non se quere alimentar, sino que se quere todo o contrario e deseando anémico, hai posibilidades de facer políticas que favorezcan a xente do común. É preciso un novo goberno e é preciso outro presidente se queremos outras políticas, políticas máis xustas. Políticas que non supediten os intereses dos galegos e das galegas a intereses como os de Gas Natural Fenosa ou a intereses como os de Sogama, que se dedican a esquilmar os recursos dos concellos para contaminar libremente, mentras a Xunta aplaude e négase a aceptar como alternativas de creación de riqueza, de creación de emprego e de mellora do noso medio ambiente a reciclase. Só os intereses do oligopolio eléctrico poden explicar que alguén se opoña a calquera dos 5 puntos desta proposición non de lei. Só o poder de Gas Natural sobre a Xunta e sobre o presidente da mesma pode explicar que se consinta o espolio e a estafa que tan ben explicada está na proposición non de lei. O espolio dos recursos naturais por concesións hidroeléctricas otorgadas na dictadura baixo a legalidade fascista que expulsou das súas casas e terras a milleiros de familias labregas sen case indemnización. E a permanente agresións aos nosos ríos. A estafa aos consumidores, pequenos e grandes. E para que todo siga igual, vai facer un ano que puxeron a chamado peaxe de respaldo para facer inviable económicamente a enerxía limpa. Un auténtico imposto sol para impedir que a cidadanía se poda zafar do oligopolio eléctrico que en Galiza chamase Gas Natural Fenosa. Co Partido Popular e co señor Núñez Feijóo, non se a nosa terra e o sol
somos todos de gas natural Unión Fenosa. Voy a apoyar, por lo tanto, esta proposición de Alternativa Galega de Esquerda e lle pido que se reclame y que, igual que fixen onte y que veño facendo estos días, que a oposición reclamemos elección anticipadas, porque este Gobierno vai a acabar con pocos beneficios que nos quedan a sociedade y a las personas do común. Si deixamos que sigan gobernando dos años más, dentro de dos años, cuando a oposición tenga que subir o gobierno, va a ser imposible, va a costar muchísimo revertir estas políticas de explotación o de ultraexplotación de las clases populares. Nada más, muchas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Social.